Na mañá de hoxe, os profesionais sanitarios do CHUO sumáronse á iniciativa solidaria Almofadas de Corazón, que son uns pequenos e prácticos coxíns de tela que serven para confortar no seu postoperatorio a mulleres que se operan dun cancro de mama. Este é o terceiro ano que estamos aquí colaborando co Hospital Universitario de Ourense nesta iniciativa de entrega de almofadas solidarias para as pacientes intervidas quirúrxicamente por cancro de mama, para paliar a dor e tamén como un símbolo de construir unha rede para ofrecer o noso apoio, non? Entón, as voluntarias do Obradoiro Solidario, do noso Espazo Máis 60, reúnense cada luns e martes pola tarde e coa súa vena artística e seu bo facer construen estas almofadas solidarias que están hoxe aquí e que estamos moi agradecidas de contar con elas e seguir colaborando con esta iniciativa e tamén coa Asociación do Cancro de Mama de Ourense. Le supone un alivio de la presión cuando la ponen debajo del brazo, sobre todo en las personas recién operadas, pero incluso en las que no están recién operadas, pues debido a que muchas veces les extraen los ganglios linfáticos, el brazo está un poco más edematoso, más sensible, y esto les ayuda a tener la posibilidad de estar mucho más cómodas. Y por supuesto es como una manera de cariño, de que te preocupas por ellas. Esta idea de los corazones almohada para las pacientes posoperadas de cáncer de mama surgió de unas colaboradoras que de forma altruista realizan con telas, cosen y entregan para que las posoperadas de cáncer de mama mitiguen su dolor y sus molestias. Desde luego, es una labor importantísima y le damos las gracias. O Comité de Tumores do Hospital Universitario de Ourense estudou durante o ano 2024 un total de 950 casos de cancro de mama. Unha intensa actividade que dá idea da relevancia deste órgano colexiado, formado por especialistas dos servizos de oncoloxía médica, oncoloxía radioterápica, cirurxía, radioloxía, anatomía patolóxica e medicina nuclear, que teñen a responsabilidade de valorar conxuntamente cal é a mellor alternativa terapéutica para cada paciente de xeito personalizado. En 2024 diagnosticáronse na área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras 380 casos de cancro de mama. Segundo os datos recollidos polo Servizo de Anatomía Patolóxica do Hospital Universitario de Ourense, que procesou máis de 800 mostras de biopsia.